Si usted pensa así en cando era pequena, cal é o primeiro acordo que ten de cando era pequena? Bueno, acordo moitos. Iba á escuela e tiña que vir á casa, comer e a mí ir a apañar unhos nabos. Tan grande era que non podía poñer no feixe, que non sabía. E deixábase en montonciños, e despois os meus papás iban por eles. Iso. Entonces, usted, por exemplo, cando era pequena iba á escola, pero tamén traballaba no campo. Sí. Aquí había moito traballo no campo. Había que botábamos patacas, maíz, trigo, había que ir cavar as patacas, había que ir a cavar o millo, e eu iba. E cantos irmáns eran para facer ese traballo máis os pais? Pois éramos o meu papá e a miña mamá e unha hermana miña, que xa falleceu. Vale. E usted sempre viveu na aldea? Eu sempre vivín aquí, sí. E que lle gusta de vivir aquí na aldea? Pois eu son feliz aquí. Un momento así moi difícil tamén te pasara? Difícil as mortes do meu marido e do meu fillo. Eso foi terrible. Xa. Si mira así para atrás e pensa en algunha muller que lle enseñara moitas cousas que fora moi importante para usted, de quen me falaría? Da miña mamá. Sí? Sí. Fáleme de súa nai. A miña mamá, pois tamén cosía. Pero xa andaba cosendo antiguamente polas casas, que cosían polas casas, porque antiguamente aquí non había coche ningún, pasaba un coche e íbamos a mirar. Oi, un coche, para nós era unha novedade. O que digo, íbamos ás festas andando, e volvíamos andando de mitad da Puebla. Collíamos a carretera dunha a outra agarraos e cantando pola carretera íbamos e viñamos. E despois, cando me casei, o meu marido non tuvo coche, non conducía. Eu agora conduzco o trator. Si que foi o avance, a mellor cousa que veu para as aldeas, que cambiou máis a vida da xente? Bueno, a vida da xente, os tratores. Porque antes todo era mau. E agora ségase co trator, gadañase co trator, fase todo co trator. E antes todo era mau. Eu teño segado moito co fouciño, moito. Sin embargo, o gadañar, que se gadañaba e se estendía a erva para secar, o gadañar, cando me descuidía, puñéseme aquí un dolor aquí que non daba gadañar. Pero fixen de todo. O que vos digo, subir aos árboles e cortar a leña. E ainda hoxe collo machado e parto algunha. Usted pensa que os tratores foron o que máis... Para a labranza, sí. E para a vida así do pueblo en general? Para a vida da xente todo, porque agora vas á tienda a calquera hora e tes, pero antes non. Antiguamente, agora dicen, entón xa tes unha fruta, antes comíamos a fruta cando había nos árboles. Despois non había onde comprar unha fruta. Non había frutería nin nada. Nin pescado, que viñan as mulleres unha caixa de madeira, unhas chapas de hielo, o pescado na cabeza vendendo polas casas. E, por exemplo, morría unha persona, non había un coche para dicir vai furar ali, ao outro lado, e ao outro lado avisar a familia. Uns particulares andando, uns hasta Sarria, outros hasta Neira, outros para avisar de que morrerá a familia. Que agora todo é coche. Agora vas tomar un café e xa vas en coche. E antes non. Era moi esclava a vida antes, nas aldeas. Esclava era, porque era todo feito a mão. Todo, hasta o traballo de carpinteiro e eso todo era feito con garropas e todo eso. Non había máquinas como agora, nin había tratores. Era co ganao e todo a mão. Dígame así un momento moi feliz da súa vida. Pois o momento máis feliz da miña vida sería cando me casei. Que me casei moi feliz. E como foi esa boda? Pois esa boda foi aquí na casa.
vi aquí na casa, non tuve moitos invitados, que tuvemos 58, e fixosome aquí na casa. E veo unha cociñeira facer a comida. E aquí comemos a familia do meu marido e a miña e os invitados que houve. E con que E despois marchei de luna de miel a Vigo. Fui pasar luna de miel en Vigo. E en que foron? No tren. No tren? No tren. Non había trenes, que había estación. Sí. Aquí había estación de tren? E dá aí, a estación está aí. Quizás non sabía, pero a estación está aí. E con que traxe se casou? Con un traxe azul marino. Mira, mira. Ah, Aí está o meu marido. Fixo usted? Sí, coseu usted o seu traxe da boda? sí, Con mantilla incluída? sí. E a mantilla en Prestena nunca me volveron. Ai, vaya. En Prestena unha vez e volveron, mas depois volveron a prestar a outros. Dixi, tenme que mandar a mantilla que necesita a miña filla xa. Non a necesitaba. Que lle pediron, sí, xa te mandarei, hasta hoxe. Nunca me deron. Con que pensa que lle enseñou entonces vivir aquí nunha aldea no rural que ao mellor se vivira nunha ciudad non tiña aprendido? Bueno, aprendería máis cultura, máis cosas, pero eu fui feliz aquí. E nunca me levou idea como moitos que marchan para Francia ou por aí, pois non. Non lle levou a idea nunca Non. emigrar? Non. Non. E daqui marchou moita xente emigrada? Moita, aquí moita. Sí. E que pensando así, mirando para atrás, as mulleres e os homes tiñan tareas moi diferentes? Moi diferentes, porque verás, íbamos todos cavar as patacas. E chegábamos aquí, os homens sentados á sombra e as mulleres tiñamos que fazer o xantar. Tiñamos que fazer a comida. E mentres os homens dormían a sesta, nos lavar un pouco a roupa, o mellor os paños da cociña ou algo. Entonces as mulleres pasaban moitos máis traballos Máis traballos. toda a vida. Toda a vida. Ainda agora, nós as mulleres nos jubilamos. Jubilanse os homens, que non van ao traballo. Nós non nos jubilamos porque temos que facer a comida, temos que facer a limpieza. Non estamos jubiladas como eles. Que agora tamén cambia, porque hai moitos homens que axudan as mulleres. Pero daquela un home ir colgar unha pouca roupa, que vergüenza! Había aquí, que era unha fonda, esta casa que hai aquí cos 2 pisos. E aunque caera auga a tumbos e tuvera camisas malambre, e fixera falta para o outro día que non tuvera outro, non iba por ela. Con o meu marido, si, o meu marido dicíame, collinche a roupa, un doblato, o mellor collía, botaba así toda na tina, e dicíame doblato que che fun pola roupa que querían caer gotas. Pero nas outras casas non facían eso. Non. Entonces, Porque un home ir colgar a roupa, un home fregar uns cacharros, era unha vergüenza. entonces, E sin embargo, había cociña. e mirando así para atrás, como cambiou a vida das mulleres? Moito. Moito. Para mellor? Para mellor. Para mellor, porque tes o teu microondas, tes o teu forno, xa cociñas de outra maneira. Eu ainda teño a lareira. Cociñábase todo nunha lareira. Vos conocéis a lareira? Sí. Ali unha pota, negas como a noite. Pois, cunha pouca arena rascándoas, porque agora hai detergentes e hai todo. Daquela era un cacho de xabón na máis, non había outra cousa. E a arena. Ca arena, íbamos aí ao lado do río, que había unha arena moi fininha. E ca arena, ali. Fregar a pota, pois non estaba negra como a noite. Este era o lume. Que lle gustaba comer a usted? Ou que lle gusta? Cal é o seu plato favorito? O meu plato favorito, mira, eu desayuno e almozo unha taza de café con leite. Nada de galletas, ni nada de nada. Con pan. E despois unhas veces unha tortilla, outras veces un huevo frito con as patacas fritas, outras veces un bistec. Non podo comer moitas cousas, pero comer como de todo. Pero... O máis favorito o leite. O leite? Sí. É o que máis...
E E auga, non bebo gota, ni gota, ni gota. eso? Pois non me quero o estómago, non quero o meu estómago quere auga. Por exemplo, agora se teño sede, bebo unha pouca auga, revolvose un estómago que dan ganas de volver. E entonces que toma cando ten sede? Nunca se detengo. Sabes que, por exemplo, ven o calor, porque eu levanto ás 7 da mañá de brao para ir cavar. E ás 10 veño a desayunar e xa non volvo, hasta cerca da noite. O mellor ceno así, e vou 2 horas contra a tarde baixa, non ando polo sol. E ao mellor chigo e boto medio vaso de auga e un pouquinho de azúcar que dicen para as agujetas, porque cando un está sin traballar como ahora, despois coño unhas agujetas por aquí, bueno, e bebo aquela auga senta-me ben. Pero ahora mesmo estamos comendo, sempre me boten unha pouca auga, e digo, non botáis que se gasta. E a hora de cociñar, usted cociña? Eu fago comida para min e cando veñen eles cociño para eles. E que é o plato que lle sale máis rico de todos os que fai? Vamos dicir, ningún dicen que está bellísimo, pero digo, todos son igual. E a hora de... No, pero podían dicir, este sabe un pouco mellor, este usa menos, está riquísimo. Xa te... Come todo. Mamá, porque alá fago os cachelos e non me gustan como aquí. Non lles botan sal. Con eso de que non, sal non, grasas non. Agora é difícil cociñar para eles. Porque se botas un pouco de tal, aí ten moita grasa. Ui, isto está moi untado. Bueno, pero mellor fago un pouco caldo. Eu botei un meu cachiño de touciño. E antes botaba un pouco de unto, pero ahora, como non mato, non teño unto, teño unha pouca grasa. Teño que botar assim que vexe. Claro. E depois, como me dice, que bon está, que bon está, que bon está. Se están eles, xa están mirando, non pode botar a grasa. E digo, isto parece a comida dos cochos, até o caldeiro dos cochos, porque non sabe nada. Os caldos e caldo non sabe nada. Non sabe nada. Acorda a guerra? Sí. Conteme da guerra logo. A guerra, mira que grande era, que nos dicían, non salgáis á carretera, se non levan vos. Porque pasaban nos coches, uns facendo así, outros así. Bueno, que daquela era derechas e izquierdas na máis, non é como agora que hai 50 partidos. Xa. E vinham os coches, aí arribábamos á parede. Por exemplo, o coche pasaba por aí, nós estávamos aquí na casa, e facíamos así, así non nos veio. Que non nos víamos éramos nós eles. Pero parecíamos que escondíamos así, que nos parecía que non nos vía. Eso. E dá en guerra moita fame. E despois, sí, e despois da guerra Despois foi peor, ainda foi peor. Ainda foi peor. Ainda foi peor, que despois ainda houve máis fame. Eso. E aquí nesta casa, gracias a Dios, nunca fame pasamos. Nunca. Un prato de caldo e un gaviño frito. Un prato de caldo e un touciño de touciño. Un prato de caldo e unha taza de leite e torta, que había vacas. A merenda, un cachito, como se cosechaba, así. E había que esconder o que se cosechaba. Porque viña a fiscalía e revisábano, e levábano. O meu papá era carpinteiro, e fixe un queixón grande, e algo na guardilla, pois teño unha guardilla que se podía facer 2 viviendas. Está todo en blanco, está sin arreglar. E un montón de tablas así unhas encima de outras, e o queixón por detrás. Co trigo e o millo, que se non viñan elevaban. Eso. Acorda a guerra? E cando empezou a traballar, ahora que me fala dos patacós, canto cobraba usted ao mellor por facer, non sei, un pantalón, unha chaqueta, unha saia? Canto cobraba? Pois mira, o meu marido por un pantalón cobraba 2 pesetas, cando empezamos a eso. Despois non, que despois xa eran 15. Bueno, e eu por un vestido cobraba unha 50. Pero é moito máis tela e moito máis complicado facer un vestido con pantalón. Pero tamén teño unha man costureira. Bueno, despois xa fun coser, facer, confeccionar chaquetas de punto. Había que empalmar os elásticos todos. O elástico de aquí da chaqueta, había que empalmar, eso. Eu deitaba a mano e te cerraba os olhos, non vía máis que puntos.
Pois é, verdade. E cobraba 1,50 por cada chaqueta. Daquela xa. E o meu marido iba a axudar ao cuñado ás tardes e cobraba 10 pesetas ao mes. E a miña irmá traballaba na fábrica de galletas e cobraba 9 ao mes, 9 pesetas. Entón xa había moita diferencia entre os homens e as mulleres daquela. Sí. Papá que empalmaba e facía 2 chaquetas no día. E a 1,50 eran 3 pesetas. E o meu marido cobraba 10 ao mes. E veu unha irmá e dixo que faga ele da casa, que vai a botar a vaca e a apañar os nabos e cose tú máis, porque ganas tú logo máis nun día que gana ele todo o mes. É fixo? Non, ele seguiu traballando ali e que axudábamos que podía, despois marchábamos, porque daquela vivía a miña mamá e a miña irmá aquí. A miña irmá traballaba na fábrica, pero a miña mamá daba as vacas e nós deixábamos os nabos todos aquí e ela arreglaba o ganado. Nunca tuvemos máis que de 3 vacas. 3? Sí. Bueno, para ter leite para casa e para facer un queixo. É para, sí. Queixos fíxenos despois, desde que me casei, que antes nos facían queixos, manteca. Manteca, tiñamos unha vaca que monxíamos e quitábamos así aquela tuna así que la nata. E aos 3 días mazábase e quitábamos un bolo de manteca así. Manteca de vaca era a nosa merenda. Con pouco de azúcar que había, non? Sí. Azúcar. E aquí traballaban aquí, isto era unha fábrica de galletas. Eso que vistes agora aí todo eso. Era a fábrica de galletas que había. E traballaba noite e día. Había 500 obreros. Como se chamaba? Galletas Rubianes. Participa moito da Asociación de Mulleres daqui, nas actividades que fai a asociación. Asociación de Mulleres Rurales. Sí. Eu estou na directiva. Eu estou na directiva da asociación. Sí. E agora temos gimnasia e pintura. E eu a pintura non vou. Fun a todos, fun facer cestos, fun coser, a todas as actividades. Tuvemos tamén, como se dice, sala botánica, bueno, todas esas cousas. E a pintura, cando me operei, primeiro operei-me deste ollo e despois deste. E cando me operei do segundo, dixeron, este perde vista, hai que poñer a radio láser. Fun poñer a radio láser e dixo-me, usted anda con algún barniz? E digo, eu vou a pintura, pois non vaya. Porque esas toxinas que solta o barniz afectalle a usted ao cristal de aquí do ocho. E non vou a pintura, que máis iba a todas as actividades. Por que se meteu na asociación? Na asociación, pois mira, cando vivía o meu marido, non estaba na asociación. Xa claro, moitos anos a asociación, non? 20 e tantos. Agora somos menos socios. Vale. Chegamos a 120 e agora somos 95. Vale. Dixen, vamos apuntar. Tes boa gana de te apuntar. Pois fun, apuntei-me. Pero claro, moitas veces non podía ir. Cos traballos e a costura, que había que... Porque cosín para moi... Cosín hasta para Lugo, para Almacenes Rodríguez. Sí. Facía as camisas para Almacenes Rodríguez. Mandaban umas cortadas. E eu confeccionaba. Cosín pesa que foi unha de punto, que foi sin Carmen, non palmo máis puntos. Porque me sobraba. E ainda agora, desde que me operei, anduve entregando os cachos de tela que tiña aquí, porque agora parei de coser. Facía os hábitos para a funeraria. Houve meses que vía a cama e vese así, mentre me quencía a plancha. Tínhamos unha plancha de 5 kilos, que era para
porque daquelas entretelas dos homens, é que agora, eu digo, agora había cosero, que agora faz así, é unha moda, faz así e é outra moda. Vas, encontras os abalorios e todo, xa non atiran na máis que a puñera, na máis, pero antes as lentejuelas, os traxes das novias de blancos, coseando noche e día. Polo San Roque, claro, as miñas clientes, que sempre tuven máis do que podía facer. E algunha enfadouse comigo porque non lle fixen o traxe, mas non iba a festa. E despois tiña que facer a comida na lareira para os invitados. Os invitados comendo na mesa e eu rematando o vestido na guardilla para non lles estorbar. Acabamos de comer, fregar e recoller, xa había que preparar para a cena. Os outros iban a festa eu quedaba aquí. E o lunes, dixo, hoxe iremos á festa os dous, bueno, pois vamos. Acabaron de cenar, cenose, foi a miña mamá e botou os cachalos todos nunha tina grande e dixo, deixa aí, dos ponos para aquí e estes outros aquí xa os fregarás, vai á festa, vai dormir un pouco. E dixen, Jacinto, voume dormir un pouco, chamabanlle Gomercindo, pero chamábamos Jacinto. Voume, vos deixa por pouco. Ele díxome que viña que dicía, vamos á festa? Sí, pois vamos logo. Despertei e digo, Jacinto, vamos logo á verbena. E dixo-me, ven, ponte aquí na ventana, que van dar a última pieza que digo, outra. Cando eu despertei. Xa acabara a verbena. Xa acabara a verbena. Levaba toda a semana sin dormir, para coser e facer as cousas. Así que así foi a miña vida, sempre esclava. Conteme entonces, por que se meteu na asociación? E como chegou a meterse na directiva? Conteme da asociación. Verás, na asociación apuntaste se queres, non? Apunteime na asociación. E despois estaba aquí, era a muller do alcalde, ven para a directiva porque morreu a fulana, ven para aquí, e fun para a directiva. E na directiva estou. E para usted que lle aporta estar na asociación? Pois que me gusta, que facemos os viaxes e vai a xente ballar e vai todas, e vamos todas unidas a axudarlles a todas as cousas. Entonces parecelle útil estar na asociación? Sí, porque vexo que disfrutan e que traballo dá, porque non é dicir, méteme na asociación, nada máis. Vou repartir por aí as papeletas. Eu estou feliz aquí. E claro, dicen, son a burra, lá estás aí traballando, que fagan esas cousas, descansa. Eu non podo estar quieta. Eu aburro-me estar aquí sentada todo o día. Pon a tele. Política nada, que non vexo nada. Non conozco a fulana de tal que é non sei que de Lugo, de Madriano. Digo, non conozco a ningún. Ni sei cal é a de Madrid, nin a de Barcelona, ni sei que é o alcalde da Pobla, que é Antonio. Darío Antonio. Isto cae aquí en este pueblo. Este pueblo bonito pouco. Pois o que máis che gusta? Que che podo dicir que máis me gusta? Eu, a misa, ir á misa. Ir á misa. Para min é o máis bonito. E que lle falta? Que lle falta ao pueblo? Ao pueblo. Moitas actividades, moitas cousas. Porque, a ver, agora eu vou pola carne. Antes mataba a miña filla, pero agora venderon as vacas porque o meu xenro está mal do corazón. E venderon iba por lá, e vou ao supermercado que hai aquí á salida do pueblo indo pasar, ten cerviño, porque aquela carne bona tan ben que se come cruda. Xa digo, así que falta cerviño, xa non carne fresca. E bueno, agora cerra, o cerviño cerra, o corme cerra, o xeitoso cerra, o neira cerrou. Digo, se vamos así todos cerran, é dicir, Que lle houbera gustado facer e que non puido facer? pois estudiar a carreira de comercio. Pero naqueles tempos non había cartos para estudiar.
Eu O que... comercio, por que o comercio? Pois, gustaba-me a carreira de comercio, non sei porqué, gustaba. Pero, claro, non puiden estudiar. Gracias que quitei o graduado da escola. Foi o que fixe. Que outros estudios non teño. Bueno, pero a veces non hai que ir á universidade para ter os Despois, estudios da vida son moi importantes. despois aprendín a coser. Toda a vida cosendo. Hasta a hora que parei, desde que me operei. E que lle gustaría para as mulleres da súa edad, da súa generación, que cree que lle gustaría que pensáramos de ustedes para recordalas, para decir, as mulleres da nosa generación? Que me recordéis vosotros, por exemplo. Sí, claro. Pois nada, que fomos esclavas e que vivimos felices. Esclavas e felices. Se Sí. usted cree que as dúas cousas poden encaixar unha ca outra, pois. Era a vida esclava, pero feliz. E dice, que me dera volver para trás. Eu non gosto de facer moitos traballos. Eu volvía a pasar traballos. Que lle hubiera gustado